Opa, xentiña da boa! Vide comigo, porque hoxe vou sacar o rabo da neveira. Si, un rabo de tenreira non se come todos os días, amigos. Non é algo especial. Este é un. Cando para dous está ben. Se non colledes dous, e para 4, 2 rabos per cápita. Está o de toro, pero ese está máis... Ese é moitísimo máis complicado de conseguir. Este está espectacular. Ese ben estofadiño con un mencía. Imos a facer a receita básica, vale? Sin complicarlos, para que vexades. Despois, a partir de aí, se queredes engadirlle verduras, se queredes ter presentes verduras, que eu fajo moito, o de tornear as cenorias e presentar o rabo cunhas cenorias, ou cocer un pouquiño unha cunquiña de chícharos, e despois no último intre, cando cozamos todo xunto, ca salsa pasada polo pasador de puré, aí incorporamos tamén un pouquiño máis de verdura, se queremos. Eu vou facer a básica. E para iso, temos o rabo, que imos enfariñar con un pouquiño de fariña, e para a salsa, para acompañar ese rabo, temos, ali teño un caldiño de carne, que xa está morno, xa sabe estar quente. Un pemento vermello, unha cenoria, 2 allos porros, 2 dentes de allo e un tomate. Sal, pementa e punto pelota. E despois, o que vai dar o toque á salsa final, esta receita que vai ser un pouquiño diferente, non? Da que facíamos tradicionalmente. E tradicionalmente, cuidado, que estou falando, facer un rabo en salsa de chocolate, eso xa se facía nos anos 80. Era moi común. De feito, para brillantar as salsas, que cando nos poñen no restaurante e napan con esa salsiña, non? Que de cor tan brillante, o truco está en botar unha noz de manteiga ou un anaquiño de chocolate que teña así grasiña e vai quedar espectacular. Bueno, fainos falta o chocolate, para iso temos o lambón, o lambón desta cheo, o que anda buscando todo o produto. E claro, se lle digo, mellor, eu que sei, se lle digo, hai unha verduriña e digo, vou e tal, porque me chocolate, ei, onde estás? Xa desaparece, non? Ainda non me deixa rematar, precisamos chocolate. Chum, piola, xa anda como un fojete. Así que para iso temos o gran Rafa Durán. Chamamos por el logo, non? E que nos trae un pouquiño de chocolate. Rafa, amigo! Oído na fábrica de chocolate, chef? Por suposto que sí. Se o chef quere chocolate, eu levolle chocolate. Que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Estou como non aquí con Willy Wonka, o Willy Wonka de Salvaterra do Miño, que é Joaquín encargado de Chocomiño. Sí ou non? Sí. E ti és daqui de Salvaterra do Miño? Eu son de Arantei con 8 apellidos galegos. 8 apellidos galegos? Creo que podo ter algún máis incluso, pero xa non quero abusar. Un tipo feliz, porque xa sabedes o que din. Onde hai chocolate... Non, como era o de sustituto? Non, iso é certo ou non? Casi. Pero iso é mellor deixarlo para outro horario, que non é un horario tan infantil. Será ou non certo, pero este home está moi feliz. Que por que ten esta cara? Pois igual hai que nacer así, non sei. Eu preciso de chocolate, porque cacao ou chocolate? Díxome, tráeme cacao ou chocolate. Aquí tedes as dúas cousas, pero para cociñar hai este. Como é o proceso para chegar hasta isto? Como é? Fálame desde o comezo hasta o final. Non me fale de Colón, que foi a América, que iso máis ou menos vamos a obvialo, pero... Esta vez cachácheme, sabes? Que sei que é unha parte da miña debilidade. Sabía que iba a ir aí aos incas e aos mayas. Bueno, pois isto nada, o chocolate ten como base unhas pepitas, que é dun árbol, e a raíz disso, pois, tóstanse esas pepitas, móense, fais unha pasta. Vos facedes iso aquí? Nós facemos iso aquí. Vamos a ver, este é un chocolate para reprocesar ainda, porque é o que vai facer o chef, e non vamos a facerlle a nosa receita ao chef, que tamén ten que traballar e ten que ganar o sueldo. Aquí ten que ganar o sueldo todo o mundo, desde o reportero intrépido, o cámara, eu e todos. E o chef, desde logo. Tempo! Rematou o tempo. De que ese timbre? É o timbre de fora, non? Como che gusta a ti comer este chocolate?
Bueno, este chocolate é máis ben para repostería, non é un chocolate de comer directo, inda que isto foron chocolates que se comeron toda a vida. Sí. O chocolate foi incluso desayuno nacional, porque con unha tableta de chocolate ti podes, non tens que por que levar máis nada, é unha tableta de chocolate é algo moi fácil que podes manexar ti. Non necesitas levar máis nutrientes ningúns para comer un día, incluso con media tableta chegaríache para comer un día. É que ademais daríache os nutrientes suficientes para poder comer. A mí Algo máis importante que iso creo que non hai. A min convenceches, eu non preciso de nada máis. Vale che, Xoanqui? Vale, home. Ademais, chamame Xoquín, non é Xoquín? Sí, bueno, ele é Xoan Ameixeiras, pero amistosamente chamámoslo Xoanqui, o noso chef. Di que sí que lle vale, así que moitísimas gracias. Imos levar o que nos deas e que ela disfrute. Vamos lle mandar o que el precise. Porque ademais meu pai é superfan e non podo levarlle a contraria, senón daríame caña. Bola. Disfruta, amigo. Grazas, moitísimas grazas. Buah, o arrecendo que ten isto. Xa, a mi madriña, que ven... Mirade, eu non sei vos, pero eu lembro, cando éramos cativiños, non había tanto chocolate como había agora, que agora, miras, vas ás estanterías dos chocolates e non perdeste aí. Da cantidad de sabores, da cantidad de cacao, si un ten cacao de 60, 70, 90 e tal. Eu lembro de que éramos cativiños e había dúas marcas de chocolate que era o que tiñas e metías unha, dabanche así a miña nai, nun anaquiño de pan e eras o tipo máis feliz do mundo. E cando non había, mamá, en todas as casas, penso en que en todas as casas había unha tableta destas de chocolate, non é como ahora que hai cantidad de cousas para facer despois a taza e demais, non, ali había unha tableta e con esa tableta amañaba a nai ou a aboa para domingos especiais, non sei que. E lembro a min e a miña irmá Rocío a ir ao chinero, non sabedes, a coller a tableta, unha onza para cada un, e roíamos como ratos, e aproveitábamos o chocolate ese negro, joe, mi madriña. Bueno, o que sodes da quinta pensades, é certo, íbamos a por el. Bueno, comenzamos polo norte, polo rabo. E agora, enfariñando. E seguimos polas verduras. Pero, bueno, imos pasiño a pasiño, facendo o camiño. Imos a usar a pota rápida. Na tarteira, pouquiño a pouco. Toda a mañán hai 2 horas cocendo moi despaciño. Eso sería xa o ideal, non? Pero, bueno, vamos facer por aquí, pois porque como normalmente sempre andamos con prisas, pois vai, é porque a teño. Entón, se teño a pota rápida, pois habrá que usala, non? Ben, e comezamos, mirade. Imos alpementar un pouquiño o rabo. Aí. Sal. Vale. Ben. Un pouquiño de sal e pimenta. O deixamos todo e agora tamén un pouquiño de... Metemos a fariña. Podemos facelo sin fariña. Que pasa? Que a salsa nos queda mellor, se nos quema menos. Queda máis recollido. Vou ir por aquí. Ben, unha culler. Eu tiña a miña. Estas dúas. E para cá. Aquí vamos a facer o oco. Vale. Vale. E vale. Enfariñamos. Eu prácticamente, cando fajo un guiso, queda máis seguro, así con un pouquiño de fariña, máis recollido. Eso ahora metemos, marcamos ben e retiramos, reservando un chisquiño máis. Bueno, despois, eu vou no presentar así, non? Con oso e con todo, pero podemos quitar o oso. Está ben cocidiño, entón con 2 garfos imos separando, é moito máis doado de comer para o comensal, e podemos xogar tamén moito con el, no empratado, facendo unha base. Hoxe, non sei se comentei que vou facer unhas patacas con... Eu creo que non, cando fixen a presentación dos ingredientes, creo que non vos comentei que iba a facer unhas patacas con cenoria, así en... Bueno, ca mandolina vou a cortar patacas palla, non imos lavalo, e imos a facer unha especie de torta de pataca para poñer como base. Ahora, para acompañar este rabiño,
desde a típica pataca frita, vamos, hasta unha pataca cocida, hasta un pouco de arroz, hasta unha pataca ao forno. Eu, que queredes que vos diga? Eu xa sei que é moi vulgar, pero a mí unha pataca frita, joder, aire, a min váleme perfecto. Moi ben, veña, retiramos xa isto de aquí, collemos por aquí, limpamos un pouco isto, eso é, e non se apajou, te teño dominada a cociña. E ali, un prato para facer a reserva despois, este grandeciño. Imos deixalo aí, o rabo unha vez, despois cando este torradiño, imos deixalo aí mentre facemos as verduras e marcamos as verduras. Vai soltar unhos xuguiños aí, que eso tamén vai a ser gloria, para botar e embarcar despois con eles. Os 6, os 7. Veña un pouquiño máis. Eso, non me vou a separar moito daqui. E como non me vou separar, pois entón vou a subir. Vou marcar ben. Eso é. Ben marcadiño, que quede por todos os lados, Moito teño feito. Os rabos, non vos compliquedes a vida. De feito, xa o temos feito aquí, Fixemos as carrilleiras de porco cunha salsa moi similar, se non era, non, igual non era, pero bueno, era moi similar tamén con meu miño me decía, a min encántame facer este tipo de cousas que teñen moito coláxeno con esta salsa, por eso insisto en facela, porque é algo que vai vos salvar, sobre todo os domingos, cando sodes moitos. Pensade, o rabo de terneira, por exemplo, a carrilleira, o xarrete tamén con esta salsa impresionante. Estamos coincididos que todos teñen moito coláxeno. O osobuco, que non é outra cousa que o xarrete cortado, non? Pola mitade. Que pasa? Que co osobuco, con ese tipo de corte, o osobuco é un corte. Cales son as ventaxas que temos? Que aparece o tuétano. Entón, eu cantidad de veces, cando fago asento o osobuco todo na tarteiriña, non? E cando está todo cocido, quito ese tuétano de dentro do oso, mesturo ca salsa e xa cambia a salsa. Mellora, Facédeo un día. E bueno, e como son estas cousas que dun día para outro ganan, porque o que facemos é cociñala e despois, hasta o día seguinte, non imos a pasala polo pasador de puré. Entón, deixamos a refriar toda a noite a carne na mesma salsa. E despois é cando retiramos. E aí sí que dá tempo a que tempere, a que asenten todos os sabores e a que se mesture todos os sabores e despois é gloria o que temos aí. Moi ben, baixamos o lume. Vou apagar e retiramos aquí, vide para cá. Que iso ten moita forza e non quero que se me queime isto. Entón imos a facer así. Agora todo isto imos a apagalo. O calor que hai aquí dentro. Ca ceboliña, imos desglasar todo e imos a rustrir antes de empezar a cocer. Primeiro rustrido, se vedes o recendo ese que hai aquí, mimo, que ben. E como teño a cebola xa cortadiña, vou non pasar para aquí isto, e para cá. Así. Como teño a cebola cortadiña, vamos a embarcar con ela. Aí. Culler de pau. Aquí teño. Quieto, baixa 7, 6, 5, 4. Ben. Xa temos aí partes dos xugos, cambia xa completamente o arrecendo da cebola, xa non é ese sabor forte de cebola, sabedes? Ben, suaveciño, aí, que vai facendo ao número 4. Isto para aquí. Continuamos con os alliños,
Aquí da igual, imos a pasar todo polo pasador de puré, Polo tanto, non vos preocupedes de que se van os anacos grandes, nin nada. Sí que está ben cortar a cebola así en anaquiños pequenos porque solta máis xugos, encántame. Non fai falta tampouco torrar demasiado. Que é torradiña, pero aquí vai levar 2 horas de cocción, Bueno, neste caso, 30 minutos, 40 minutos vamos a darlle, aproximadamente, na tarteira rápida. Si non, esas 2 horas non hai que lle quite, Despaciño, a modiño. Como sabemos como está? Pois xa sabedes, cando se desfaga, a carne, cando podamos meter o garfo con ela e non precisemos o coitelo para poder levarnos un anaco de carne á boca, aí está perfecto. Aí está mallao, grandiña. Máis cousiñas. Subo un pouco máis, ao 5. Aí. Importante este paso. Máis cousiñas. Pemento, vou usar todo. Todo pareceme un pouco desproporcionado usar todo. Imos usar solamente ese anaco. Si non xa pasaría a ser un rabo de tenreira en salsa de pemento vermello. Entón hai que buscar a proporción. Lógico. Sentido común. Que non pasaría nada, botamos o pemento inteiro e tampouco vayas a creer que hai tanta diferencia. Pero, joder, aquí estamos aprendendo, buscamos a proporción. Ben. Veña. Así. E así. Vale. Especias. Queremos botarlle un pouco de orego, un pouco de tomiño, de romeu, comiño, venlle ben tamén aquí. Un cravo de olor, tamén. Tamén, perfecto. O que queirades. Non queres botarlle todas as especies que atopedes, tampouco pasaría nada. Incluso un pouquiño de canela quedalle moi ben. Eu non lle vou botar nada. Vou fazer así, hai xente que lle bota tamén un pouquiño de pemento doce ou un pouquiño de pemento picante antes de botarlle o tomate, pero neste caso imos a facer a receita máis sinxela e como teño garantizado de que está bo, pois imos deixala así. E prefiro deixala así con cousas sinxelas que vosotros vexades de que o único que nos falta agora mesmo para facer esa receita é o rabo. Pois, a ver, non todo o mundo temos rabos na neveira como temos ovos, non? Entón, por aí vai o asunto. Un momentinho, vamos a rostrir un pouquiño máis isto. E así, quedámonos ca base, ca cousa sinxeliña de todo, e que sexa ben rica. Xa metemos aí un pouco de pementa, vou meterlle un pouquiño máis aquí, un pouquiño máis de sal, que solamente temos. E agora sí, imos a subir un pouco. 7, 8, 9, a tope, aí está. Veña, bueno, estades metendo aquí, verdad, o fuciño, vedes o que está pasando. Vedes que isto comeza xa a ter unha cor interesante, cunha textura interesante. Rustrir antes a cebola e as cousiñas un pouquiño, o pemento. Non botedes todo en cru e vades sacar, vades duplicar ese sabor. Vou vos decir, eu teñei ese caldo de carne. Con auga, non tedes o caldo de carne, vades ter sabor igual, de verdade a boa. De verdade a boa, vades ter sabor igual. Ben. Tomate. Aí está. Aí está. Eso é. Listo. A táboa e imos remexer aquí un pouquiño. Moi interesante facer isto. E agora voltamos a embarcar. Oh! Isto é unha base flipante para calquera.
con isto vades a Roma. De viaxe, unha tixola. O temos a tope, e no momento que estimos remoxendo, vaise torrando, pero non deixamos que se queime. Vedes? Ben, agora, acercamos o viño. Pero aquí, embarcamos co rabo. Vede os xugos todos eses que soltaron, verdad? Non deixedes nin unha pinguiña aquí. Eso é. Agora sí. E agora o viño. Un minutiño máis. Un minuto, solamente un minuto máis. Mentres, ahora vou pechar iso, Vou botar o rabo, vou botar o viño, perdón. E vou pechar iso con isto. E con este aparello, e se non vosotros entrenades un pouquiño o corte, vos armades de paciencia, colledes a táboa, afilades ben o coitelo, e... Vale. E se non, pois hai que pasar a mercar. Con este aparato que temos, esta é a mandolina normal, estou aquí, como eu vos estou molestando un pouco, temos esta parte, que isto sirve para facer as pataquiñas palla, vedes? Bueno, as patacas, a cenorio, que queiramos. As outras que están máis separadas é para facer as patacas fritas en bastóns. Ben. Agora, un vasillo de viño. Un vasillo bo de viño. Ben. Deixamos evaporar un pouquiño de alcohol. Meted aquí o fuciño, por favor. Perfecto. Perfecto. Ten un aspecto xa genial. 8-7. Bueno, vedes, non? Iso o teño morno. Vou no quentar e así xa non cortamos. Cos caldos tamén, os caldos hai que ter un poquinho de cuidado e terlo sempre, pois máis ou menos a temperatura de que estamos traballando. Cando metemos o caldo, pois, cando temos isto que está aí fervendo e tal, metemos o caldo frío e produces un corte de cocción, entón, o temos quentiño. Para os arroces, exactamente igual. Aí, ben. Bueno, mirad o que hai aquí. O que conseguimos, vedes? Vede a salsiña, vedes como está quedando todo. Bueno, estos son efectos da fariña que fai que espeses a salsa. Se o deixamos así, podese queimar. Por iso, metemos o caldiño. Aquí casi non se produce evaporación. De feito, bueno, unha das ventaxas que teñen este tipo de tarteiras é que iso, que non se evapora. Entón, tampouco precisamos cubrir ni encher demasiado. Ben, listo, tapamos por aquí. Chisco vos un ollo e xa teño. Número 2 e listo. O teño no 6, no 7. Cando o pitorriño veña para arriba, baixamos ata que o punto, non deixamos ao número 9 cocendo todo isto e botando vapor, non. Cando teñamos o pitorriño arriba, eso quere dicir que alcanzou a presión necesaria aquí dentro. Por lo tanto, contar de baixalo hasta o punto da nosa cociña onde se manteña ese pitorriño arriba, chega, É dicir, senón hasta pode ser non peligroso porque estas ollas teñen moita seguridade. Pero sí que non fai falta. Por exemplo, eu teño ahora mismo 8, cando chega arriba, baixo o 3. Eu sei que o número 3 manténse arriba e así temos os 35 minutos. Para nós é un chisco dun ollo, vale? Nun intre estamos xa aquí. Ta agora. Ben. Mirade. A min valeme así, pareceme ideal. Pero, si queredes facer unha salsa máis fina, en vez de pasalo directamente aquí, en riba do rabo, o que temos que facer é poñelo aparte. E despois, mirade para aquí, e despois de pasalo por aí, é cando sacamos
un coador chinés e aí nos sale a salsiña máis fina. Cambio conto. Que pasa? Así tamén vai estupendo. Eso sí, chego o domingo e queredes impresionar, vamos a marcar esta salsiña fina. E agora o único que temos que facer é que todo o que xa aquí ligue co chocolate. Que imos embarcar agora con el. Xo teño, o número 6 para que vaya que encendo. Ben, isto que pase ben, por favor, porque aquí debaixo, vedes, dade a volta, vedes o que hai, non? Isto é moi interesante, a repañar todo iso. E aquí vedes tamén o que hai. Aquí ainda queda material. E o que fai que espese na salsa. Por lo tanto, non sexades vagos, non teñades pereza en voltar así para atrás, levantar, volver a pasar. Non vai a pasar a pel. As peles todas van a quedar aquí arriba. E o único que vamos a ter é unha salsiña que vai a estar carayuda. Ben, veña, seguimos. Vede la pataca? Como estou facendo a baixa temperatura, e agora, no último intre, nos últimos 2 minutos, voulle meter a tope. E o que vai quedar que faga que este así, crocantiña. A que nos mola. Vale. Vedes? Arrepañamos isto, non o deixedes, please. Non o deixedes. Veña, seguimos traballando. Un momento, mira, para avanzar o conto. Para avanzar o conto. Ahora sigo, dándolle, eso non vai a quedar, quédame aí un par de minutos, 3 minutos dándolle. Vede la salsiña, como está? Ben, agora toca reducir durante 5 minutos aproximadamente. A lume baixo. Pero, e cando lle metemos a maxia, o chocolate negro, mínimo 70%. E triunfades. De verdad que é maravilloso. Bueno, estou facendo, podedes meter así, e que se vaya facendo pouco a pouco. Que pasa? Se metemos así un pouquiño relado, pois facilitamos que se desfaga antes e xa está, non estamos aí esperando ni movendo ca culler seguido. Agora pegamos aí un meneiño aí. Aí vai, listo. Vale. Ben, e listo. 2, máis non, Bueno, vede lo que está pasando, non? A salsa colle un pouquiño máis de brillo, oscurece un pouquiño máis. Non vamos a decir que a mellor pensamos de que vai a ser un sabor doce para nada. Aquí hai acidez das verduriñas todas. Existe toda esa acidez, por lo tanto, imos a compensar. Vai estar estupendo, vai estar caralludo. Bueno, nada. Deixádeme, vou a rematar aquí, de pasar isto polo coador, polo pasador de puré, perdón, vou a deixar, vedes como está fervendo? Así é como ten que ir, pouquiño a pouco. Quito aquí as pataquiñas en prato e listo para comer. Vémonos aí na esquiniña. Ata agora, amigos. Salpementamos e enfariñamos o rabo, marcámolo en aceite de oliva e reservamos. Na mesma pota rostrimos as verduras, salpementamos, engadimos o mencía e o caldo e deixamos cocer 35 minutos no número 2 da pota rápida. Cando estea cocido, retiramos o rabo a unha tarteira, pasamos as verduras polo pasador de puré e incorporámolas na tarteira xunto con 2 onzas de chocolate. Deixamos ligar a salsa. Empratamos cunha pataca fritida e listo para comer. Non deixedes, por favor, de facer este prato. Xa sexa con esta carne, xa sexa con unha agulla de tenreira. Tamén sale riquísimo, pero esta salsiña con 2 onzas deste chocolate. Bueno, este chocolate xa vos lo digo que é ideal. Ideal. Porque xa probé, claro, evidentemente, por eso afirmo tanto. Pero vai a quedar... esto está para mollar. Bueno, xa andaban preguntando por aí. Ameixeiras, cantas barras de pan mercaches hoxe? É proporcional ca cantidade de salsa? Sí, é proporcional. Bueno, amigos, amigas, un biquiño a todo, unha aperta e vémonos outro día. E lembrade, vale? Sede felices. Chao.